de novo, benvidos unha semana máis a Citius Altius Fortius. Atopámonos nun dos momentos máis importantes desta tempada, onde os nosos atletas xa están alcanzando os seus millores resultados e preparándose para os distintos campeonatos autonómicos e nacionais nos que competirán este verán. Nesta edición amosaremos, entre outros temas, os bons resultados obtidos polos atletas galegos no 7º Meeting Iberoamericano celebrado en Huelva, as actuacións da selección galega na terceira edición dos Xogos do Cantábrico celebrados este ano en terras galegas, máis concretamente en Lugo, e o Campeonato Galego de Veteráns. E sen máis, comenzamos co programa. Espero que sexa do seu agrado. O pasado 3 de xuño disputouse nas pistas da Universidade del Viñan, na Coruña, a segunda xornada da Liga de Atletismo Base Concello da Coruña. O máis destacado estivo na velocidade, tanto masculina como feminina. O atleta Rodrigo Avellaneda prosegue o seu bo nivel de forma. Nesta ocasión fixo 10.88 nos 100 metros cun vento legal favorable de 1,8 metros, representando a súa mellor marca persoal. Nesta mesma distancia, Patricia Carballo parou o cronómetro en 12.84, inda que foi cun lixeiro vento contrario o que perxudicou as pretensións da coruñesa. Tamén volveu a destacar a cadete Eugenia Gil nos 300 metros, xa que fixo 42 segundos, demostrando que xa está lista para baixar da barreira dos 41 segundos en próximas competicións. As pistas da Malata en Ferrol foron a sede o pasado 9 de xuño do 9º Memorial Ramón Peña Blanco, destacado dirixente da comarca, finado fai unha década. O presidente do Ría de Ferrol, Concepción Arenal, Marcelino Crespo, nos comenta o obxecto desta competición anual. Lo que pretendemos con este homenaje es darle las gracias porque fue el fundador, por decirlo así, del atletismo que tenemos ahora mismo en la comarca y que hizo que este club fuera grande, y nosotros queremos seguir su memoria y por lo tanto lo que pretendemos es que siga dando el homenaje. Houbo actuacións destacadas a pesar de que as rachas do vento presudicaron aos atletas nunha mañá soleada. A ferrolá Lidia Casal gañou tanto nos 100 metros por marca destacada de 12.34 como nos 400 metros con 59 segundos e 3 centésimas, lonxe das súas posibilidades. Tamén na proba do hectómetro, Miguel Ángel Toubes fixo o rexistro persoal do ano con 11 segundos e 11 centésimas. Nutrida participación dos 800 metros masculinos con victoria para Ismael Costas, que comandou en todo momento a proba. O seu tempo foi de 1.58. Nesta mesma distancia, pero na categoría feminina, triunfo de Susana Castro con 2 minutos e 24 segundos. Asemade, Samuel Paz venceu nos 400 metros con 49 segundos e 7 décimas. Nos concursos, boa actuación na longitude da cadete Ilia Forján con 5 metros e 39 centímetros. Pola súa banda, na categoría masculina, victoria para o tamén cadete Jorge Moro con 5 metros e 94 centímetros. Tamén disputáronse carreiras para categorías inferiores. Nos 500 metros, Avelins, Silvia Dorila de Diego gañou con solvencia marcando un 32.41. Pola súa banda, Pedro Osorio gañou nesta proba levín con un 28.74, sendo Javier Blas o primeiro clasificado benxamín. Nesta mesma proba, pero na categoría benxamín, triunfo claro para Andrea Ares con un 44. Tamén celebrouse neste memorial a carreira de 1000 metros. A infantil Laura Santos fixo un rexistro destacado de 3 minutos e 13 segundos, vencendo con claridade, sendo a primeira cadete Alicia Paz con 3.32. Pola súa banda, na categoría cadete masculina, victoria de Ciro Fernández cun rexistro moi destacado de 2.45. Pola súa banda, Miguel Escarda foi o primeiro infantil con 3 minutos e 9 segundos. O pasado 8 de xuño celebrouse o 7º Meeting Iberoamericano na cidade de Huelva. A
Ata alí desplazouse un selecto grupo de atletas galegos invitados a participar neste evento que reúne a moitos dos mellores atletas internacionais. O marinense Víctor Riobó tomou parte nos 1500 metros, demostrando que o seu proceso de recuperación vai polo bon camiño, xa que marcou 3:40:14 o seu mellor rexistro da tempada. Con elo se consolida no liderato do ranking galego absoluto e se afianza para abordar retos vindeiros máis importantes. A súa mellor marca persoal é de 3:38 feita no ano 2009. Nesta mesma distancia, Solange Pereira fixo marca persoal con 4:20:88 e, aínda que cuarta, foi a primeira española en cruzar a meta. Tras ela, en 10ª posición, entrou a internacional júnior Leticia Fernández, rebaixando o seu tempo deste ano ata 4:36:88. O plusmarquista autonómico de salto de longitude, Jean-Marie Okutu, chegou ata 7,75 metros que representan a mellor marca galega da tempada, ocupou a cuarta posición a tan só 3 centímetros do segundo clasificado. Pola súa parte, Virginia Villar participou nos 100 metros valos, registrando 14 segundos e 7 centésimas e rematando en sexto lugar. Tamén supón o seu mellor tempo do ano, inda que a semana pasada baixou dos 14 segundos en Vigo, pero con vento superior ao permitido. O martillista Isaac Vicente lanzou o artefacto ata 66,73 metros, clasificándose en octavo lugar. Dentro da densidade de oferta atlética que estamos tendo en Galicia estes meses, nesta edición de Citius Altius Fortius queremos destacar os Xogos do Cantábrico. Esta é unha competición que se facía entre as provincias que bañan o mar Cantábrico e reunía distintas modalidades deportivas, entre elas o atletismo. A última edición tivo lugar no ano 1975 en Asturias, co que finalizou esta andadura dunha gran competición que alcanzou un gran prestixio. Fai 3 anos, os presidentes das federacións decidiron rescatala da historia, pero só na modalidade de atletismo. A terceira edición celebrouse este pasado fin de semana no Estadio Gregorio Pérez Rivera en Lugo. É onde participaron as seleccións absolutas do País Vasco, Cantabria e Asturias. Galicia levou a súa selección sub-23. A continuación mostrámoslle un resumen do mesmo. Neste cuadrangular, a selección galega acadou 4 vitorias, todas elas en concursos. No triplo salto masculino, Alfonso Palomani chegou ata 15,62, máis dun metro por enriba do segundo clasificado, un dos representantes do País Vasco. O fixo cun vento favorable e con boas sensacións. O atleta é optimista e nas vindeiras semanas intentará batir o récord galego absoluto máis antigo do programa olímpico, o que posúe Francisco Castrillo dende o ano 1974 con 16 metros e 4 centímetros. Neste mesmo concurso de triplo salto, a selección galega obtivo tamén un dobrete na categoría feminina. Foi a cargo de Ana Peleteiro, que gañou con 12,49 metros, lonxe do seu récord de España, pero suficientes para demostrar a súa hegemonía. Tamén estivo a bon nivel a coruñesa Marta Lolo, segunda clasificada con 11,65 metros. As outras vitorias da selección galega foron no lanzamento da Sabelina, non defraudou a proba, xa que houbo espectáculo. E foi así porque o lucense Manuel Uriz enviou o dardo ata 72 metros, marca persoal da tempada, a tan só 62 centímetros da mellor española e moi preto do récord nacional promesa. Nesta mesma proba, outra boa nova para o atletismo galego, xa que Borja Barbeito, que superou felizmente unha lesión, acadou a segunda posición con 64,33 metros, demostrando a súa total recuperación clínica. Tamén obtivo un gran triunfo Lidia Parada no lanzamento da Sabelina con 46,56 metros, moi preto do seu récord galego júnior e situándose entre as 10 millóns marcas españolas absolutas da tempada. Pero tamén houbo outras actuacións destacadas entre as 3 primeiras por parte das atletas galegas. Unha delas foi a de Belén Toimil, que acadou a segunda posición, igualando o seu récord galego juvenil de peso, xa que enviou o artefacto ata 13,69 metros.
Esta atleta xa lidera o ranking español juvenil. Asemade, a lucense Paula Ferreirós obtivo a segunda praza no salto de altura ao superar o listón en 1,70 metros a 6 centímetros da súa mellor marca do ano. Pola súa banda, a ferrolá Paula Mallobre tomou parte na proba dos 1.500 metros e foi segunda con 4,37, marcando o seu mellor rexistro da tempada. Na carreira dos 400 metros, David González entrou en segunda posición cun rexistro de 50,80, sendo terceiro o juvenil Juan José del Río con 2 centésimas máis. Nesta mesma distancia, Esperanza Caldas acadou a terceira praza con 58 segundos e 3 centésimas, segunda mellor marca galega absoluta do ano. Na proba dos 110 metros valos, terceira posición para Samuel Paz con 15,53, preto da súa mellor marca da tempada. Asemade, o lucense Nicolás Arrojo acadou a terceira praza nos 3.000 metros obstáculos con 9 minutos e 41 segundos. Na proba do hectómetro feminino, Patricia Carballo tamén acadou a terceira posición cun tempo de 12 segundos e 54 centésimas. Pola súa banda, Antía Martínez clasificouse en terceiro lugar nos 100 metros valados cun bo rexistro de 14,99, pero con vento favorable superior ao permitido. A xornada rematou coa disputa das carreiras de relevos 4x100 metros na que a selección galega obtivo a terceira posición tanto en homes como en mulleres. O
pasado 4 de xuño, o estadio do Centro Galego de Tecnificación Deportiva de Pontevedra acolleu a preto de 500 atletas que disputaron o Campeonato Galego de Veteranos. A competición contou cunha boa climatoloxía e cunha importante cifra de clubes participantes e procedentes de todos os rincones de Galicia. Salientar a actuación da atleta internacional Emilia Mesa, que realizou unha brillante competición acadando un novo récord de España na categoría V55 no lanzamento da Isabelina, enviando o artefacto no seu primeiro intento ata 34,72 metros. Pero aparte desta gran actuación, batíronse unha boa colleita de récords galegos. Nos 100 metros, José Barreiro, de M65, e Enrique Río, de M75, estableceron novas plusmarcas galegas das súas categorías, mentras que a velocista Olga Romero faría tamén un récord galego en V60, así como no salto de longitude. Tamén salientar a victoria de María José Fraga nos 100 metros valados en V35 e María Jesús Angos nos 300 metros valados en V55, sendo os seus rexistros asemade novos récords galegos. Nos 400 metros valados gañou José Antonio Bazán facendo un novo récord galego da categoría M45. Na proba dos 400 metros, récords tamén para Jesús Manuel Carballo en M45, Domingo Álvarez en M55 e Manuel García en M70. Na proba dos 10 km marcha tamén estableceuse unha nova plusmarca galega na categoría M45 a cargo de Pérez Tobaruela. Tamén disputouse conxuntamente o Campeonato Galego Juvenil de Marcha. Pablo Maciñeiras, do Adas Proinor, proclamouse vencedor nos 10 km e Marisol Diz, do Bedezábal, nos 5 km. O sector de saltos acadaría tamén varias plusmarcas autonómicas. Por exemplo, en longitude establecéronse 3 novos récords a cargo de Salvador Patiño en M60, José Barreiro en M65 e Manuel García en M70. O atleta e adestrador Santiago Ferrer tamén fixo un novo récord galego en salto con pértiga na categoría M50, tendo que abandonar posteriormente a competición por mor dunha lesión. No salto de altura, récord autonómico para as irmáns Marta Sureda en V40 e María Rosario Sureda en V45, obtendo esta última outro récord no salto de longitude, mentras que no triplo salto récord tamén para Luis Eire na categoría M60. Pola súa banda, o atleta Fernando Paredes na categoría M35 estableceu un novo récord galego no lanzamento de peso. Este atleta representou a Galicia en moitas ocasións coa selección absoluta. En martelo, José Almudí fixo un novo récord na categoría M70. Loreto Obrea, lanzadora de martelo, faría tamén un récord na categoría V35, mentras que na proba de discos salientar a actuación de María José San Román en V40, Jesús Pérez M55 e Carlos Ferrer M50, ambos os tres batiron o récord galego da disciplina. Asemade, a atleta internacional Soledad Castro fixo un novo récord na proba dos 1500 metros na categoría V45. O balance final do campeonato resultou ser moi fructífero. Quedarán xa para a historia ese récord de España batido, así como as novas 27 plusmarcas autonómicas. O atletismo é un deporte que precisa dunha gran rigorosidade á hora de establecer as medicións tanto nas carreiras como nos concursos.
Estas tarefas corresponden aos xuíces. Calquera persoa que teña máis de 16 anos pode desempeñar estas funcións a condición de que supere o examen correspondente. Na actualidade, o Comité Galego de Xuíces está integrado por case 300 membros. Algúns deles foron no seu día atletas, pero outros accederon sen haber practicado previamente este deporte. A Federación Galega de Atletismo organizará no mes de outubro un curso de xuíz territorial que representa o primeiro nivel na escala dos xuíces. Previamente, durante o mes anterior, realizaránse clases dirixidas aos alumnos inscritos para facilitar a súa formación en cada unha das delegacións da Federación Galega de Atletismo: A Coruña, Ferrol, Santiago, Lugo, Ourense, o Barco de Valdeorras, Pontevedra e Vigo. Aquelas persoas que superen o exame poderán actuar xa como xuíces territoriais. Ao cabo de 4 anos de experiencia poderán tamén acceder ao curso nacional. As funcións dos xuíces son moi diversas. Entre outras responsabilidades poden asumir dende a manipulación de aparellos de videofinis, medición indirecta, ata xulgar se un atleta cumple fielmente o regulamento da marcha atlética, pasando pola homologación de circuitos ou dirección técnica das competicións. Bueno, yo creo que el atletismo empecé sobre el 84-85. Y bueno, era un niño bastante inquieto, me gustaba hacer deporte en el colegio y un día hice atletismo y le ganara aquí a un chico que se llama Manuel Carrera, que era campeón del mundo escolar, y le gané yo. Entonces, bueno, y ya no me gustaba, quería seguir haciendo fútbol, yo practicaba fútbol y bueno, gracias a mis padres que a mí me encantaban muchísimo los caballos y me compraron un poquito regalando un caballo. Entonces, bueno, me metí en el atletismo y tuve un hombre con mucha suerte que ya el primer año, ya en el 85 ya fui campeón de España y en el 86 ya fui subcampeón del mundo. Y bueno, yo creo que tuve mucha suerte y obtendría un don yo, ¿no? Hombre, los éxitos como deportista siempre te recuerdan las medallas, ¿no? Pero bueno, yo creo que ahora que ya lo dejaste, para mí creo que hay muchas carreras que no tienen mucha importancia a nivel internacional y para mí fueron también muy importantes, ¿no? Hombre, bueno, si nos ponemos en tema de Olimpiadas y eso, bueno, y medallas, yo también tengo medallas de oro, de Campeonato de Europa, subcampeón del mundo, tercero del mundo también con España, muchas veces con... Pero bueno, yo te sigo diciendo que ese historial muy poca gente a lo mejor lo conocen, ¿no? Y entonces, bueno, eso ahora ya es algo personal que queda en mi vitrina y no me gusta presentarme con medallas. Me gusta presentarme como persona y la gente que le guste como la persona que soy, de Alejandro, ¿no? Hombre, de principio, pues pude ser un afortunado porque practicaba un deporte que muchos años me dio la suerte de poder vivir de él, ¿no? Entonces, bueno, hacía un trabajo que me gustaba y a la vez pues tenía repercusiones económicas, ¿no? Y bueno, y eso es estar contento y sobre todo, bueno, pues te hizo recorrer el mundo, conocer gente maravillosa y bueno, eso es lo más importante, ¿no? Aquí esto va por generaciones, ¿no? A mí me tocó vivir una generación maravillosa que fue la del año 66, 67, 69, 68. Creo que era una generación preciosa, tuvimos muchos éxitos a nivel gallego y a nivel nacional y yo creo que ahora hay un poquito de dejadez, no hay ese pelotón tan fuerte como había actualmente, ¿no? Lo que pasa que bueno, también ahora hay mucha guerra que se te quitan a la gente, la PlayStation. Yo como padre, mucha culpa también es nuestra, que no hacemos que nuestros hijos practiquen deporte o acercarlos a practicar deporte. Yo el momento que me retiré o dejé de practicar deporte de alta competición, me retiré, dejé de esto de lado varios años y ahora bueno, vuelvo de nuevo porque montamos un club, hay un club que se llama Alejandro Gómez, Adidas, y bueno, estamos retomando y somos cerca de 200 personas y bueno, me volví a meter en el deporte de nuevo del atletismo por el club. Pero bueno, nuestro objetivo es más bien en popular y
y que la gente sepa que practicar este deporte es precioso y lo puedes pasar maravillosamente bien, ¿no? Es que en este deporte ya no entré por el hecho de ganar. Yo me acuerdo una vez que iba a ser yo ganador y me dio tanta vergüenza que esperé a que me pasara otro para yo no ganar, ¿no? Así que el concepto del atletismo yo no lo tenía por ser ganador, ¿no? Y entonces es que decepciones, claro, cuando te pones a nivel profesional, pues claro que muchas veces tenías objetivos, no los cumplías, pero eso no quiere decir que sería una excepción. Hay otra gente mejor, ese día no te salió bien, y yo la parte más que le saco al atletismo es que a mí me realizó como persona, que para mí es lo más importante, ¿no? Bueno, mi vida actual, pues nada, es una persona ahora retirada del atletismo, haciendo mis trabajos y con empresas también que tengo y bueno, y disfrutando de mi familia y de las cosas que más me gustan, que son los caballos, ¿no? Chegamos ao momento do concurso. Comezamos dándolle a resposta de quen foi o atleta xuvenil que acadou a mínima para o Campeonato do Mundo de 2000 obstáculos. O seu nome é Gonzalo Vasconcelos. E o novo gañador do Vale de Material Deportivo de Sportzone é José Álvarez Alfonso. Parabéns! A pregunta deste programa é a seguinte. A atleta veterana Emilia Mesa conseguiu un novo récord de España veterano no Campeonato Galego celebrado en Pontevedra. En que proba foi? Envíen as súas respostas a citios@fgatletismo.com antes das 20 horas do día 16 de xuño. Esperamos as súas respostas. Agotouse o noso tempo. Esperamos que o programa fose do seu agrado. A vindeira semana estaremos en Valladolid, no Campeonato de España Escolar por Comunidades. Tamén desplazarémonos a Esgos, na provincia de Ourense, para facer un resumo do Campeonato Galego de Montaña. Así como tamén estaremos nalgunhas carreiras populares. Gracias pola súa atención e disfruten da semana.